considerado febre cuando a temperatura na axila é superior a 38 grados Celsius, ja que temperaturas entre os 37,5 e os 38 grados Celsius poden ser facilmente atingidas, especialmente cuando está moito calor ou cuando a persoa ten moitas camadas de roupa vestida, por exemplo. A forma máis segura de saber se está con febre é usar o termómetro para medir a temperatura, e non confiar apenas colocar a mão na testa ou na nuca. Muitas veces, a temperatura alta pode ser diminuída de forma natural, retirándose unha pesa de roupa ou tomando un baño con agua morna, quase fría, por exemplo. Porém, nos casos que a temperatura na axila é superior a 39 grados Celsius é recomendado procurar atendimento médico, pois pode ser necesario o uso de remedios. Veja as principais formas de baixar a febre. Cuantos graus é febre no adulto? A temperatura corporal normal varía entre os 35,4 grados Celsius e 37,2 grados Celsius cuando medida na axila, mas pode aumentar situações de gripe ou de infecção, gerando febre. As principais variações da temperatura corporal incluen temperatura ligeiramente aumentada, coñecida como subfebril, entre os 37,5 grados Celsius e os 38 grados Celsius. Nestes casos, geralmente surgen outros sintomas como arrepios, tremores ou vermellidade do rosto e débese retirar a primeira camada de roupa, tomar un baño de agua morna ou beber agua. Febre é a temperatura axilar superior a 38 grados Celsius. No caso do adulto, pode ser recomendado tomar un comprimido de 1000 mg de paracetamol, ficar apenas con unha camada de roupa ou colocar compresas frías na testa. Caso a temperatura non diminua após 3 horas, débese ir ao pronto socorro. Febre alta é a temperatura axilar acima de 39,6 grados Celsius que debe ser considerada unha emergencia médica e, por iso, a persoa debe ser avaliada por un médico. A temperatura tamén pode ser inferior ao normal, ou seja, menor que 35,4 grados Celsius. Iso geralmente acontece cuando a persoa fica moito tempo exposta ao frío e é coñecido como hipotermia. Nestes casos, débese tentar retirar a fonte do frío e vestir varias camadas de roupa, beber chá quente, ou aquecer a casa, por exemplo. Veja como baixar a febre rapidamente sen usar remedios. Cual temperatura é febre no bebé? Crianzas. A temperatura corporal do bebé e da crianza é ligeiramente diferente do adulto, sendo que o normal é a temperatura variar entre os 36 grados Celsius e 37 grados Celsius. As principais variações da temperatura corporal na infancia são: temperatura ligeiramente aumentada, entre os 37,1 grados Celsius e os 37,5 grados Celsius. Nestes casos, débese retirar unha camada de roupa e dar un baño de agua morna. Febre, temperatura anal superior a 37,8 grados Celsius ou axilar superior a 38 grados Celsius. Nestes casos, os pais deben ligar para o pediatra para orientar o uso de remedios para a febre, ou a necesidade de ir ao pronto socorro. Temperatura corporal baixa, hipotermia. Temperatura inferior a 35,5 grados Celsius. Nestes casos, débese vestir máis unha camada de roupa e evitar correntes de ar. Caso a temperatura non aumente 30 minutos, débese ir ao pronto socorro.
As variações da temperatura no bebê na criança NEM sempre são por motivo de doença ou infecção, podendo variar devido à quantidade de roupa vestida, ao nascimento dos dentes, reação de alguma vacina ou devido à temperatura do ambiente, por exemplo. Quanto tomar remédio para baixar a febre, retirar o exceso de roupa e tomar um banho morninho é uma boa forma de baixar a temperatura corporal, mas quando isso não é suficiente, o médico pode recomendar o uso de um medicamento para baixar a febre, também conhecido como antipirético. O remedio máis utilizado nestas situações geralmente é o paracetamol, que pode ser tomado até 3 veces ao día e em intervalos de 6 a 8 horas. No caso de bebés e crianças, os remédios para febre e con acento agudo deben ser utilizados como orientação do pediatra, já que as dosagens varían bastante de acordo com o peso e idade. Como medir a temperatura correctamente? Para medir a temperatura corporal correctamente, primeiro é importante saber como utilizar cada tipo de termómetro. Os máis comuns são: termómetro digital, colocar a ponta metálica na axila, ânus ou boca, contacto directo com a pele ou as mucosas e esperar até ao sinal sonoro. Para verificar a temperatura, termómetro de vidro, colocar a ponta do termómetro na axila, boca ou ânus, contacto directo com a pele ou as mucosas, esperar 3 a 5 minutos e depois verificar a temperatura. Termómetro infravermello, apontar a ponta do termómetro para a testa ou para o interior do canal auditivo e apertar o botão. Após o bip, o termómetro mostrará a temperatura inmediatamente. A temperatura corporal debe ser medida en repouso e nunca inmediatamente após a actividade física ou após un baño, porque, neses casos é normal que a temperatura esteja máis elevada e, por iso, o valor pode non ser real. O termómetro máis común, máis práctico e máis seguro de utilizar é o termómetro digital, pois consegue facer a leitura da temperatura debaixo da axila e produce un sinal sonoro cando chega na temperatura corporal. No entanto, cualquier termómetro é confiável, desde que correctamente utilizado. O único tipo de termómetro que está contraindicado é o termómetro de mercurio, já que pode causar intoxicación caso quebre. Como medir a temperatura no bebé? A temperatura corporal no bebé debe ser medida como termómetro, como no adulto, sendo que se debe dar preferencia aos termómetros máis confortáveis e rápidos, como o digital ou de infravermellos. O local ideal para avaliar a temperatura do bebé con máis precisão é o ânus e, nestes casos, débese usar o termómetro digital con ponta mole para non machucar o bebé. Porén, caso os pais non se sintan confortáveis, poderá utilizar a medição de temperatura na axila, confirmando a temperatura anal apenas no pediatra, por exemplo.